Marea vermella á vista, prohibido mariscar. Isto é unha película de acción. Sandra e Alejandro, con todos vos. Ui, perdoa, distraíme lendo estas noticias no xornal. Ah, sí, sei do que me falas. Eu estudo as mareas vermellas no laboratorio. Anda, sí, eu tamén. Pero aínda acabo de empezar. Como te decantache por este tema tan interesante? Pois eu nacín nun pobo da costa e dende pequena fixeime que ás veces, sobre todo no verán, aparecían unhas zoas de distintas cores no mar. Intereseime por elas e, grazas a noticias como esta, que seguro que todos coñecedes, descubrín que se chamaban mareas vermellas. A min pasoume algo parecido. De pequeno, ia cos meus pais camiñando por a praia e avistei unha destas mareas vermellas. Pedinlles se podía levar unha mostra desta auga vermella. E dixéronme que sí, e que brillante idea, porque cando cheguei a casa, mirei a mostra no microscopio e observei que estaba formada por distintas partículas, de distintas formas e tamaños. Máis tarde, dime conta que eran seres vivos, dunha única célula, e que se chamaban fitoplancto. Pero por que son tan perigosas? Por que cando aparecen estas mareas vermellas prohíbese a pesca e o marisqueo? Porque algunhas especies que forman estas mareas vermellas poden producir unhas sustancias que son dañinas para as persoas, que son as fitoxinas mariñas. Eu tamén teño unha curiosidade que seguro que vos sorprende. É que as mareas vermellas non sempre son vermellas. Ás veces teñen outras cores, como pode ser marrón, azul, verde, ou incluso, se tedes sorte, podedes chegar a ver unhas que brillan na oscuridade, coñecidas co nome de mar de ardora. E iso de que depende a cor das mareas vermellas? Pois a cor depende da especie de fitoplancto que prolifere. Non todas as especies de fitoplancto teñen a mesma cor, entón, dependendo do microorganismo que prolifere, tinguirán a auga dunha cor ou doutra. E todas as mareas vermellas son tóxicas? Non, non todas son tóxicas. Só algunhas especies de fitoplancto producen biotoxinas mariñas. En concreto, as que forman o mar de ardora non producen toxinas, polo que se alguén do noso público estaba preocupado por se non podía ir a ver este fenómeno, estade tranquilos, non hai ningún perigo. Unha cousa que pode causar confusión é como se intoxican as persoas, porque todos sabemos que ninguén vai beber desta auga de cores para intoxicarse. Pois, aínda que poderíamos intoxicarnos bebendo desta auga de distintas cores, a maioría das intoxicacións prodúcese por o consumo de alimentos contaminados. Isto é debido a que os peixes herbívoros aliméntanse do fitoplancto que contén as fitoxinas mariñas e, posteriormente, estas toxinas pasan aos seus tecidos. Despois, os peixes depredadores aliméntanse dos peixes herbívoros, pasando tamén as toxinas aos seus tecidos. Por último, as persoas intoxícanse consumindo estes alimentos contaminados. Outra forma de intoxicarse é a través do marisco, que o marisco son uns seres vivos que poden filtrar grandes cantidades de auga para alimentarse así do fitoplancto que contén as augas. E se este fitoplancto está contaminado coas toxinas, podería pasar a vianda do molusco e intoxicarse as persoas. E que, ademais, as biotoxinas mariñas non son perigosas para os peixes e o marisco que as conteñen, polo que só as acumulan nos seus tecidos. E por si isto fose pouco, as biotoxinas son inoloras, incoloras e insípidas, polo que, aínda que as estemos a consumir, non nos vamos a percatar. Algunhas delas tamén son termoestables, polo que, aínda que cociñemos os alimentos ou os sometamos a temperaturas de conxelación, estas, se están presentes, van manter a súa estrutura biolóxica e van a seguir sendo perxudiciais. E, por último, algunhas delas aínda non están lexisladas. Todo isto en conxunto fai que as biotoxinas mariñas sexan un grave perigo para a saúde dos consumidores. Dende pequeno, dime conta que a medida que pasaban os anos, a frecuencia co que ocurrían as mareas vermellas ia aumentando. A que se debe isto? Pois si, Alex, e isto débese ao cambio climático. Algunhas das actividades humanas, como pode ser os transportes ou a industria, aumentan as emisións de gases de efecto invernadoiro. Como consecuencia, aumenta a temperatura do planeta e a temperatura dos océanos. Como podemos ver neste mapa, antes as augas cálidas ou tropicais só ocupaban unha pequena rexión dos océanos.
Sin embargo, agora, debido a este aumento da temperatura da Terra, as augas tropicais ocupan unha rexión moito máis ampla e os microorganismos que antes só habitaban nas zonas cálidas agora proliferan noutras latitudes, facendo que aparezan nas nosas costas biotoxinas que antes non estaban presentes. Eu agora contareivos cales son as biotoxinas que coñecemos nas nosas costas. As clasificarei en toxinas habituais, que as coñecemos de toda a vida, dende moitos anos, e as toxinas emerxentes, que, como ben dixo a miña compañeira Sandra, apareceron nas nosas costas recentemente debido ao cambio climático. As toxinas habituais son as toxinas diarreicas como ácido cadaico, as toxina paralizante como a saxitoxina e a toxina amnésica ou tamén chamada ácido domoico. Por outro lado, as toxinas emerxentes son as ciguatoxinas e a tetrodotoxina. Destas toxinas emerxentes, a máis coñecida é a tetrodotoxina, que seguro que todos coñecedes porque é moi famosa en países orientais por causar numerosas intoxicacións e incluso mortes por consumo de peixe globo. Esta toxina é tan perigosa que o goberno de Xapón obriga aos seus cociñeiros a facer un curso de 3 anos de duración para poder servir peixe globo aos seus comensais, é dicir, case tanto como a unha carreira universitaria. Os síntomas que producen as intoxicacións por biotoxinas mariñas dependen da dose consumida e tamén do tipo de toxina. Por exemplo, as toxinas que habitualmente encontramos en Galicia soen producir síntomas gastrointestinais como vómitos, dor de barriga ou diarrea. Sen embargo, existen outras toxinas, como a toxina paralizante, que poden producir síntomas máis graves, como os síntomas neurolóxicos ou cardiovasculares, ademais dos gastrointestinais. Se a intoxicación é grave, podería incluso chegar á morte do paciente. Pero o máis importante das intoxicacións por biotoxinas mariñas é que non existe un tratamento específico para cada unha delas. É dicir, o único que podemos tratar son os síntomas que producen. Por iso, a Xunta de Galicia creou o INTECMAR, que é o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño de Galicia. Esta organización encárgase de realizar controis periódicos nas augas de Galicia para así anticiparnos ás intoxicacións en persoas. O que facemos no laboratorio é traballar para tratar de evitar estas intoxicacións en persoas. O que se facía fai unhos anos para detectar a presenza de biotoxinas en alimentos era administrar unha pequena mostra de alimento en ratos de laboratorio e observar se estes mostraban síntomas de intoxicación, o cal quería decir que esa mostra estaba contaminada. Agora, grazas ás novas leis de bioética, o que se utilizan son cultivos celulares in vitro. Ademais, estes cultivos celulares son moito máis sensibles e permítenos detectar a presenza de biotoxinas en cantidades moito menores. O que facemos no laboratorio con estes cultivos celulares é tratar de averiguar a toxicidade das biotoxinas, así como tratar de desenvolver métodos moito máis sensibles para a súa detección e tratamentos específicos contra estas intoxicacións. Entón, preguntarédevos, as biotoxinas mariñas non teñen nada bo? Pois sí que teñen. Recentemente descubriuse que algunhas biotoxinas mariñas a unha dose controlada poderían utilizarse como tratamento para enfermidades neurodegenerativas como Parkinson ou Alzheimer ou incluso enfermedades que cursen con dor. Polo tanto, queríamos rematar esta charla coa frase de só a dose fai o veneno. Moitas grazas.